Atopar equipos de electromedicina a un prezo asequible xa é posible na Coruña grazas a un emprendedor que decidiu importar dende os Estados Unidos todo o material que se pode necesitar, por exemplo, nun pequeno hospital ou nunha ambulancia. Malia seren aparatos de segunda man, contan con todos os informes de garantía necesarios e, amais, os clientes logran aforrar entre un 30 e un 60% do custo. Juan levaba un ano traballando nunha empresa de ambulancias cando decidiu emprender un novo proxecto vencellado ao mundo o que xa estaba feito. El, canda un socio, decidiron crear o Grupo SEC dedicado á venda de equipos de electromedicina de segunda man. Importan o material dos Estados Unidos e unha vez en España volven pasar outra revisión. Despois, xa lle lo entregan ao cliente cun ano como mínimo de garantía e cun informe que especifica que o equipo está en perfectas condicións de uso. Isto hoy en día para pequeno cliente, como pode ser clínicas privadas, hospitais privados de pequena envergadura, creemos que pode ser unha axuda importante, porque son equipos das principais marcas punteiras. É a primeira empresa de España que traballa con este tipo de material. Nós temos unha exclusiva dunha empresa norteamericana que é a principal empresa distribuidora a nivel mundial de equipos de electromedicina de segunda man. Esta empresa se chama Soma Technology, é unha empresa original dos Estados Unidos. Nos a maioría dos artículos que temos á venta os importamos nós por medio dunha licenza do Ministerio de Sanidade. Aquí os clientes poden adquirir, por exemplo, unha padiola como esta, que nova rolda os 6.000 euros por 2.500. Logran aforrar de media con estes produtos de segunda man entre un 30 e un 60%.